Pro Bloque Nacionalista Galego a enerxía eólica ten cabida en Galicia, pero non do xeito no que se está a desenvolver e que aseguran defende o Partido Popular. Ao Partido Popular, que está promovendo un boom eólico especulativo e depredador, que non respeta o territorio, que vai en contra da xente do medio rural e que ademais está ao servizo do lobby enerxético desas empresas que nos están estafando nesta crise. Hoxe a voceira nacional da formación estivo en Pontevedra. Aquí mantivo un encontro coas asociacións, plataformas e colectivos que se están a ver afectados por este desenvolvemento eólico. Ante eles, Ana Pontón defendeu o modelo do BNG. Nos decimos que a eólica ten cabida en Galiza como non pode ser de outro xeito, pero hai que cambiar o modelo. Ten que ser un modelo respetuoso co medio ambiente, ten que ser un modelo que respete o medio rural e a xente que vive no medio rural e temos que poñer a enerxía ao servizo do país. Para Pontón é fundamental facer unha planificación do territorio e que os proxectos estean vencellados a iniciativas de tipo industrial. Tamén que a enerxía se utilice para o desenvolvemento económico, achegando participación pública nos proxectos. O que non pode ser é que só o 5% dos beneficios da eólica que hai neste momento instalada queden en Galiza. O espolio de toda a vida se lle pon a etiqueta verde. E isto é o que está defendendo o Partido Popular e é unha auténtica aberración. Xusto ademais nun momento pois no que vemos como a enerxía non é o gran debate do futuro e o Partido Popular, en vez de estar pensando en Galiza, o que está pensando é nas portas xiratorias das empresas eléctricas. A voceira nacionalista animou tamén a cidadanía a participar na movilización convocada en Santiago co gallo do Día do Medio Ambiente. Será o domingo 5 de xuño e está convocada polas entidades unidas na coordinadora eólica Así Non.